acordos da Xunta Directiva que onte celebrou Novas Xeracións e na que acordou. Por lo tanto, a min gustaríame saber cal é a opinión tamén dos outros grupos da oposición, que les están calados, moitas veces síntense feridos ou tratan de dicir que son os maiores defensores dos dereitos da muller, pero o que hoxe estamos vendo todos no Parlamento de Galicia é como que se sintan ao lado deles, neste caso fan un chamamento tanto o BNG como o Partido Socialista, o que se sintan ao lado deles están facéndolle moving a unha compañeira que foi escollida legítimamente nas urnas. Evidentemente, non é que sexa santa de miña devoción, non é que sexa membro do meu partido político, pero sí é certo que o respeto que todos nos temos na Cámara Galega tamén se debería ter visto no relevo que se produciu en Ague. Isto non sucedeu. Sucedeu máis ben todo o contrario. Non lle deixaban entrar nas reunións de grupo, non lle comunicaban o traballo que tiña que facer, etc. etc. Por lo tanto, eu creo que isto é unha clara situación de moving que denunciamos, por suposto, de Novas Xeracións e que tamén emprazamos aos grupos políticos da oposición a facer o mesmo e a tratar de denunciar unha actitude que, do noso punto de vista, é absolutamente reprobable. No caso do resto dos imputados, que é eso de que as investigacións judiciais se diluciren con maior rapidez posible, que hoy complete a última vez a ronda de prensa deste mandato de Novas Xeracións. O motivo desta